O Museo Provincial de Lugo cumpre 90 anos. Coincidindo coa efeméride, a Deputación editou un libro sobre o seu primeiro medio século de vida. actual directora do Centro Museístico, Aurelia Balseiro, é autora da obra que leva por título Museo Provincial de Lugo, Orixe e Consolidación 1932-1982. Decanteime pola parte histórica e patrimonial, facendo unha síntese claramente reflectida no índice, donde poderedes ver que xunto a esa primacía do extraordinario e rico legado histórico patrimonial, hai un interese concreto pola valorización das persoas involucradas e relacionadas co Museo Provincial de Lugo. A publicación presentada no Pazo de San Marcos é pioneira en canto o enfoque e estudo en profundidade que realiza sobre a historia do Museo de Lugo. Este é o primeiro traballo de investigación no que se aborda de forma complexa a orixe e a primeira andaina do Museo Provincial de Lugo, unha institución de referencia para a conservación, estudio e difusión do patrimonio provincial. A Aurelia Balseiro fai un análise da xestación da idea do museo e dos intentos de creación levados a cabo dende mediados do século XIX, seguindo unha liña de investigación propia a que dedicou cinco anos.